Quero daros a benvida e agradecer a vosa presencia nesta noite galega das persoas investigadoras, a Gay Night, que leva como lema Conciencias Creativas, poñendo en relevancia a importancia que ten a creatividade no desenvolvemento da actividade científica. Na ciencia hai que formular as preguntas adecuadas, imaxinar ou intuir unha posible resposta, é dicir, plantexar unha hipótese. Iso implica usar a imaxinación e a creatividade. Ás veces pode tamén intervir o azar ou o inconsciente. Todo iso conéctanos coa arte. Ciencia e arte son dúas formas complementarias e sinérxicas de xerar e transmitir coñecemento, que pódese definir como unha representación mental da realidade que pode ser transferida dunha mente a outra. A finalidade dese coñecemento é sempre entender a realidade, o mundo que nos rodea e entendernos a nós mesmos. É así que a proposta do IMCSIC para esta noite retoma o diálogo entre a ciencia e a arte iniciado xa fai algúns anos no cadro do proxecto Neuston, cun novo experimento. Neste caso, exploramos os sons como transmisores de información e de emocións. Parece lóxico pensar que os sons máis comúns na ciencia son as conversas que permiten o intercambio de ideas. Pero nós, no noso traballo, tamén están moi presentes outros sons. O son o do mar, o do vento, o dos organismos mariños que estudamos, o do noso corpo, por exemplo, a nosa respiración cando mergullamos, os dos aparatos que utilizamos, os das sinais sonoras, etcétera. Todos estes sons transmiten información que pode ser interpretada por quen é capaz de recoñecelos. Pero fóra dese contexto tamén poden transmitir emocións susceptibles de ser sentidas por calquera e que serán diferentes según a persoa que se escoite. E quen mellor que para esta exploración que Mónica de Nut, creadora experimental, investigadora dos sons e artista polifacética. Tivemos a sorte de que Mónica aceptara esta colaboración e a acción que vai presentar baséase neses sons que producimos os que escoitamos no noso traballo e nas conversas mantidas por ela co persoal do Instituto de Investigacións Mariñas nas súas visitas ao centro. O noso agradecimento, por tanto, a Mónica por aceptar a proposta, ao Marco por acollela e polo apoio técnico, a Universidade de Vigo pola coordinación da Gay Night no marco dunha acción María Sklodowska Curie financiada pola Unión Europea, que tamén recibiu financiación da Xunta de Galicia, e ao personal do IM, e ao personal da UCC, un gran equipo co que teño a sorte de contar e que fai que todo isto sexa posible, a UCC do CSIC en Galicia, que nos deu apoio ao proxecto, e, por suposto, a todo o persoal científico e técnico do OIM, especialmente aos investigadores que participan na acción. Por orden de intervención, Xosé Antón Álvarez Salgado, Rebeca Rodríguez, Pilar Riobó, José Luis Garrido e Eva Balsa. E aos técnicos de Aquarius que fixeron posible trasladar ao museo os nosos cultivos de algas que vedes aí. E sen máis, da man de Mónica, imos mergullarnos nesta exploración sonora dos sons da ciencia. Isto que escoitades é o son do vento do norte. A historia da humanidade non se pode entender sin o vento. Pensade no Mediterráneo, nos fenicios, nos cretenses, nos gregos, e todo ese intercambio cultural, económico, conflitos bélicos, non houberan ocurrido e, polo tanto, a nosa historia non sería a mesma sin o vento que movía as velas deses barcos que surcaban aquel mar. Ou pensade, por exemplo, no descubrimento de América. Foron os ventos alisios os que levaron ás carabelas de Colón, aunque hai xente que di que antes chegaron os vikingos pola ruta do norte. E ese vento é o que fai que no océano existan correntes como a corrente de Canarias, que usou Colón, como a corrente norecuatorial, a corrente do Golfo. Todas as correntes superficiais dos océanos son correntes creadas polo vento. E para un galego, o vento é todavía máis importante que para calquer outro oceanógrafo, porque o vento é o que move a riqueza pesqueira, marisqueira das rías galegas e do mar de Galicia en xeral. Cando sopla o nordés, na primavera e no verán, eso fai que, ao cabo dun día, a auga este moi fría. Cando vos metedes na praia, despois dun nordés, non dan gusto ningún facelo. Pero esa é a clave que fai que a riqueza pesqueira e marisqueira de Galicia sea tan preciada e o que fai que Galicia produza nesas pequenas rías o 20% da produción mundial de mexilón, e todo eso se debe ao nordés, na primavera e no verán. É dicir, as rías galegas, o mar de Galicia, son un ecosistema do vento. Pola contra, no outono e no inverno, os ventos sopran de suroeste e cando vén o temporal, en vez de ser algo positivo, pasa a ser algo negativo. Os mariñeiros non poden saír, as bateas se rompen, os temporais. Logo, o noso sistema para os mariñeiros funciona co vento e para os oceanógrafos tamén. Nunca encontraredes un traballo escrito por un oceanógrafo galego no que non apareza o vento para explicar calquera cousa, porque é así. E o que nos máis nos preocupa ahora é que co cambio climático o vento está a cambiar. E como é o vento galego, non se sabe se vai pa un lado ou vai pa outro. Se vai pa un lado a cousa vai ben, e se vai pa outro a cousa pode ir peor. E iso é o que nos preocupa en ese momento, a ese respecto. Sopla el viento norte y riza el mar, decía Machado en su poema El mar triste, y no iba nada mal encaminado. Si nos trasladamos por un momento a la orilla mientras el sol se va, es casi imposible no sentirlo acompañándonos. Y es que el viento para el océano es un gran protagonista. Uno de los principales procesos que conecta la atmósfera con el océano es la energía que entra en este a través del viento. Por ello, cuando hacemos previsiones oceanográficas sobre cómo se comportarán ciertas regiones, conocer su magnitud y dirección es indispensable, ya sea a nivel local, regional o global. Y realmente, ¿cómo definimos el viento? El viento no es más que el movimiento de aire entre dos puntos debido a diferencias de presión entre estos. Y no hay que subestimarlo, ya que el viento es un gran viajero. A nivel global, llegamos a tener un tipo de vientos que tienen grandes recorridos sobre nuestro planeta, llegando a viajar cientos y miles de kilómetros sobre este. Son los vientos planetarios o globales y guardan una estrecha relación con el movimiento del océano superficial, tanta que a veces parece que el océano los refleja como si fuera un espejo. ¿Y qué pasa con las olas? Como buen protagonista, como antes mencionaba, la presión que ejercen los vientos sobre la superficie del océano produce este fenómeno, debido a la fricción. El tiempo durante el cual ejerce esta presión, así como el área que afecte y su velocidad, puede resultar en diferentes tipos de oleajes. En oceanografía es difícil escapar de salir al mar y recoger muestras. En esta línea de investigación las observaciones son fundamentales. Creo que una de las mayores experiencias para presenciar la inmensidad del viento viene cuando te subes a un barco y navegas por la mitad del océano. Cuando la previsión meteorológica da rachas de muchos kilómetros por hora y se avecina una tormenta, el oleaje empieza a formarse con olas caóticas y de fuerte pendiente. Y de repente, ¿qué vamos a hacer? Lanzar nuestros instrumentos empieza a estar al límite. Pero tenemos que conseguir esa muestra. Pero hay que salir de ahí, porque vienen olas de 6, de 7 o más metros. El barco empieza a moverse cada vez más. Hay que amarrar todo mucho mejor. Los platos y los vasos ya empiezan a deslizarse por el comedor. La gente empieza a hacer equilibrios y parece que se siente mucho más la gravedad. Pero como siempre, todo pasa. Poco a poco, el viento se calma y las olas del mar desarrollado empiezan a hacerse más pequeñas porque la energía se va disipando. Pero una cosa está clara, mientras el barco se mueva, nunca dejaremos de sentirlo. Este es el sonido de nuestra respiración cuando nos sumergimos para bucear. Nos sumergimos en el agua y escuchamos nuestra propia respiración. Vemos cómo se alejan las burbujas hacia la superficie. Estamos ahí para observar lo que sucede en el medio marino. Tenemos muchas preguntas. ¿Qué especies marinas veremos esta vez? ¿Seguirá por aquí la raya que marcamos la vez pasada? ¿Por qué se comporta así ese pez? ¿Estará defendiendo su territorio? Gracias a estas observaciones directas en el medio marino, podemos obtener mucha información sobre la biología y ecología de los organismos marinos. Podemos observar cómo se comportan y cómo interaccionan las diferentes especies. Podemos ver su entorno y qué tipo de hábitat prefieren. Podemos ver sus rituales de apareamiento. Podemos ver cómo esquivan a sus depredadores. ¿Eso de ahí es un grupo de algas? Espera, no. Es un pulpo camuflado. Por eso, el trabajo de campo es vital para nosotros, biólogos y ecólogos marinos. En la actualidad, en nuestro grupo de investigación estamos utilizando estas observaciones en diversos proyectos, en los que monitorizamos poblaciones de peces, con el objetivo de aprender sobre su biología, su comportamiento y la ecología y la dinámica de sus poblaciones. Para nosotros, todos estos datos son especialmente valiosos a la hora de evaluar el estado de las poblaciones. Por ejemplo, en el proyecto iGenTAC, estamos desarrollando herramientas innovadoras, como la inteligencia artificial, para el seguimiento de especies costeras como las rayas mosaico, en el entorno de las Islas Cíes, que están reconocidas como área marina protegida. En este proyecto estamos utilizando la inteligencia artificial para identificar individuos de raya mosaico mediante fotografías, porque esta especie tiene unos patrones de coloración muy reconocibles que son diferentes para cada individuo. Para alimentar los algoritmos de reconocimiento automático que usamos, necesitamos crear una base de datos con fotografías de rayas mosaico en diferentes condiciones. Por ejemplo, sobre distintos tipos de fondo marino o de iluminación. Estas fotografías las obtenemos principalmente mediante campañas de buceo, en las que nuestros compañeros se sumergen en el mar para buscar los ejemplares de raya mosaico que necesitamos. Pero también pueden aportar las personas fuera del ámbito académico, a través de la ciencia ciudadana. Así que vuestras observaciones del medio marino también son muy importante. Господи, если бы мой любимый, если бы мой любимый знал, как я несчастна Да я влюблена. Hélas, если бы мой любимый знал, Si mon ami savait, comme je suis seule avec vous. Et je suis amoureuse. Я влюблена. Hélas, mon Dieu, Если si бы mon amour мой savait, любимый знал, hélas, à quel point как я je reste seule avec vous. Si mon ami savait, comme je suis seule avec vous. Et je suis amoureuse. Я влюблена. Hélas, mon Dieu, si mon amant savait à quel point. Estou en Vigo. Hélas, mon Dieu, si mon amant savait à quel point. Isto que escoitamos é o son do burbulleo nun cultivo de fitoplancto. Cando escoitamos falar da fotosíntese, do proceso que mantén a vida na Terra fixando CO2 e liberando osíxeno, a maior parte de nós pensamos nas árbores, nos grandes bosques do norte, nas exuberantes selvas tropicais. É lóxico, ademais, porque se sumásemos a masa dos organismos que producen fotosíntese a escala planetaria, as plantas terrestres serían o 98% dese peso. Só un humilde 2% serían organismos fotosintéticos acuáticos, principalmente mariños e maioritariamente unicelulares. Pero esta pequena parte da biomasa é responsable de máis do 40% da fixación do carbono do planeta. Chamamos fitoplancton ao conxunto de organismos fotosintéticos microscópicos que viven na columna de auga e que inclúe a procariotas como as cianobacterias e eucariotas, as que denominamos microalgas. Para estudar o fitoplancton, os científicos usamos dúas estratexias. A primeira é ir a observar a estas criaturas alá onde viven, en campañas oceanográficas que toman mostras que permitirán pescudar onde están, quen son, cantas hai, cales son as características do seu medio. Pero tamén traémolas aos nosos laboratorios, onde podemos mantelas en cultivos. Neles crece normalmente unha soa especie, nun medio cunha composición en sales nutrientes coñecida, baixo unha luz cuxo tipo e intensidade decide o investigador e con frecuencia recibindo un burbullado constante de aire o CO2 como fonte de carbono. Este control do medio permítenos estudar a fisioloxía do fitoplancton e coñecer a influencia dos factores ambientais nas estratexias vitais destes organismos. Os cultivos sérvennos tamén para obter a biomasa necesaria para poder estudar a súa composición bioquímica. Por exemplo, no noso grupo estudamos os aparellos fotosintéticos de microalgas que conteñen os pigmentos que dan as súas diferentes cores aos cultivos e cuxa estructura frecuentemente é descoñecida. Mentres nos tecidos fotosintéticos das plantas terrestres hai só dúas clorofilas e apenas sete carotenoides, no fitoplancton detectáronse máis de 14 clorofilas e máis de 200 carotenoides, varios deles caracterizados nos nosos laboratorios e con funcións fotocaptadora e fotoprotectora que permiten a eses extraordinarios seres prosperar no restritivo e cambiante medio ambiente lumínico baixo as augas. O interese polas microalgas a nivel de investigación baséase nas súas múltiples aplicacións que abranguen dende a súa utilización no tratamento de augas residuais, a obtención de biofuel como alternativa aos combustibles fósiles ou a produción de bioproductos de interese na industria farmacéutica, cosmética ou nutrición. As microalgas producen gran cantidade de compostos de interese, entre os que se atopan, por exemplo, polisacáridos, lípidos, pigmentos, proteínas, vitaminas, sustancias bioactivas e antioxidantes. No caso dos pigmentos, por exemplo, os carotenoides utilízanse a nivel terapéutico no tratamento de enfermidades relacionadas co estrés oxidativo, como é o caso da diabete, o cancro, a obesidade, o Parkinson ou arteriosclerose. Pola súa banda, os ácidos grasos poliinsaturados como omega 3 actúan diminuindo os niveis de colesterol e previndo enfermidades cardiovasculares. As proteínas que se obteñen a partir das microalgas tamén reducen os niveis de colesterol e algunhas presentan actividade antiviral, por exemplo, fronte ao VIH ou ao virus de influenza. Ás veces, con todo, o crecemento de algunhas especies de microalgas pode ter un efecto negativo, causando importantes perdas económicas na acuicultura, na pesca e no turismo, con impacto medioambiental e sobre a saúde humana. E isto débese ao feito de que algunhas especies de microalgas mariñas, en particular dinoflaxelados, producen toxinas. O feito de que estas biotoxinas mariñas representen un risco para a saúde humana levou a moitos países a establecer regulacións para controlar a súa presenza en produtos de orixe mariña. De feito, varios países teñen límites específicos establecidos para certas toxinas presentes en bivalvos e peixes, así como metodoloxías para a súa determinación e cuantificación. Atendendo aos síntomas observados en humanos en intoxicacións orixinadas por estas toxinas marinas, se distinguen seis grupos: O síndrome de intoxicación paralizante, o síndrome de intoxicación diarreica, o síndrome neurotóxico, a intoxicación amnésica, azaspirácidos ou ciguatera. No noso laboratorio abordamos o estudio destas toxinas en mostras de microalgas e outros organismos marinos, mediante ensaios biolóxicos e métodos de análise químico. Este é o son do autoclave, que empregamos para optimizar a esterilización térmica de alimentos de orixe mariña. Os nosos sons. Portas que se abren e pechan, pitidos, a cremalleira que se desliza baixo o parafuso, bafo, metais, sons da nosa planta industrial a escada piloto, da miña crianza científica. Peixes ou moluscos que conviven con microbios, microbios patóxenos e de deterioro, Clostridium botulinum, Shewanella putrefaciens, Listeria monocytogenes e outros, microbios que hai que eliminar. Horas, días, meses, anos nos que experimentamos coa temperatura, a presión, os termopares, as válvulas, o autoclave. Xeramos datos de dinámicas de temperatura, microbios, cor, vitaminas, do procesamento de alimentos envasados en varias condicións e desenvolvemos modelos matemáticos predictivos e simuladores. Cos simuladores facemos experimentos virtuais, sen peixes ou moluscos, sen microbios, sen autoclave, só nós e os ordenadores, calculando, facendo gráficas e predicións. E outros sons, teclas que corren, erros de código e, claro, maldicións. Cos simuladores xeramos novo coñecemento e tamén optimizamos e controlamos os procesos en tempo real. E así temos alimentos máis seguros, máis apetecíveis, máis saudáveis, máis duradeiros, máis sustentábeis. O océano é fonte de recursos, de alimentos e compostos de interese para as industrias biotecnolóxica e farmacéutica. No IIM investigamos para deseñar novos procesos, métodos e tecnoloxías que permitan garantir a súa calidade, seguridade e trazabilidade e acadar unha produción responsable co medio ambiente. No grupo de enxeñaría xogamos co virtual, pero ás veces voltamos á nosa planta piloto e volven aqueles sons, sons que tamén son lembranzas, a voz do meu ben querido amigo e mentor Antonio. Bueno, moitas gracias e gracias polo convite para enredar un pouco con estos sons, experimentar cos experimentos científicos. Bueno, gracias ao Marco por ofrecer o seu espacio e a xente que o xestiona tan ben, tan xenerosamente. E nada máis, moitas gracias aos asistentes tamén. Gracias a ti, Mónica, por este emocionante concerto. E gracias a todos pola asistencia. Gracias de novo a Mónica. Moitas gracias, Mónica. A vos. E a toda a xente que fixo posible que puidéramos desenvolver esta acción, tanto do Marco como a xente do Instituto de Investigacións Mariñas. Gracias a todos.